Aí son dos poetas acolleu a 8ª edición da Festa da Palabra, cun acto literario no que interveu o académico, escritor e director da Editorial Galaxia, Víctor Fernández Freixanes, e no que estiveron presentes familiares das escritoras homenaxeadas, Pura e Dora Vázquez, entre eles os fillos de Dora Vázquez, Antonio Alejo e Abelardo Rodríguez Vázquez. As autoridades convidadas entregaron os premios Inso a dos Poetas 2016 na modalidade de creación literaria a escritora Inma López Silva, polos seus 20 anos de creatividade literaria e pola súa defensa da liberdade de expresión e opinión. O premio pola defensa da cultura galega no exterior foi para a Irmandade Galega de Caracas, pola súa defensa permanente da identidade de Galicia. No relativo aos medios de comunicación, o premio foi para Xan Fernández Pinal, polo seu traballo na cadea COPE no Carballiño, así como pola súa defensa da lingua galega. O premio á defensa do patrimonio etnográfico, arqueolóxico e monumental recaeu no Centro de Estudos Chamos Olamas, na persoa do seu presidente, Xosé Luis Sobrado. O premio á acción empresarial no eido da cultura foi para a Degas Cachín de Teixeira, coa especial mención a César Enríquez, por levar o viño ata a presidencia de Estados Unidos. Parlamento de Galicia. Al acto acudiu unha amplia representación política, cos conselleiros de Cultura e Medio Rural, Román Rodríguez e Ángeles Vázquez, e o presidente da Deputación, Manuel Baltar. Esta edición, a do ano pasado,